Boa tarde a todas e a todos, benvidos. Darlle tamén a benvida a Roberto, que, bueno, foi o traballador de Engove Arqueoloxía que dirixeu as prospeccións e as sondaxes arqueolóxicas do xacemento Carreiro Marzán. Bueno, tamén agradecer a presenza da xefa territorial que temos aquí, e tamén, bueno, todo o traballo dos traballadores municipais para montar e tamén poder, debido ao límite de aforo, pois, bueno, tamén este Facebook directo para toda esa xente que non pude chegarse. E, bueno, sin máis, xa vos deixo con Roberto, que, bueno, pareceme que vai ser moi interesante, ademais, porque, bueno, na visita que tivemos ao alcalde durante os traballos, a verdad que, bueno, el poñía de manifesto tamén bueno, pois o que era un entorno pois moi chulo, que non saben traballar na beira do mar, coincideulles pois unha semana de bon tempo, e, bueno, pois foi de proveito. Sin máis nada, deixo vos con Roberto. Hola, boa tarde a todos e a todas. Tamén agradecer, ante todo, pois eso, que podíamos estar aquí, non? Como dixo Panego, pois, efectivamente, agradecer primeiro, pois eso, desde a jefa da territorial de cultura da Xunta de Galicia, que son os que promoveron esta intervención. Despois tamén, como non, pois eso, o alcalde, tenente alcalde, que nos recibiron aquí e estuvemos como na casa, non? Bueno, tamén que a toda a xente que vos presentastes aquí, porque con estas circunstancias vir aquí, estar aquí pechados e tal, pois hai que ter ganas. Entón, estou moi agradecido. Os traballadores municipais, pois tamén, porque, claro, é un doble traballo. Non sei, cada un colocando o seu sitio, por aí. Entón, pois eso, gracias desde primeiro hasta o último. Bueno, eu collín o cartel que puxeron precisamente os traballadores municipais. Está moi ben. O título que collín tamén o que viña recollido pois nas especificacións, no, do contrato menor da Xunta. Pon no título, veis aí, prospección e sondaxes, porque a intervención realmente foron dos tipos de intervencións distintas, non? Fixemos por unha parte un traballo de prospección do litoral, que veremos despois, con máis detalle, e dúas sondaxes. Vale. Digamos que o cronograma que non está aí, en setembro, pois, como se chaman moitas veces as empresas, non? Pois, permitacións con contrato menor, para un orzamento, pois, unhas cuadros de especificacións para facer os traballos estes, non? Nos mandamos o orzamento, isto empezou en setembro, a finais de setembro, pois, adjudicarnos os traballos, nos encantados, queríamos traballar nesta zona, porque nos traballamos sobre todo, pois, eso, en Lugo e capital, con muitísimo traballo, tamén na Coruña, bueno, por todo Galicia, pero na costa, non? Que nos tocara traballar, eu son de Meira, e dice, joder, hai que ir aí como sea, tal, hai que escavar, aparte, ten un sitio espectacular, non? E, bueno, levámoslo, moi xustiños, así andamos, moito traballo que deu, o diñeiro era o que era, pero, bueno, sarna con gusto non pica. Vemos aí o proxecto, desde que se adjudicou os traballos, desde que medíamos o proxecto, para facer o proxecto tivemos que vir aquí, facer unha visita previa cos técnicos da Dirección Xeral de Patrimonio, que foron os que iniciaron os traballos, para ver onde se iba a actuar, non? Nesta banda litoral deste xacemento, non? Entón, en canto nos dixeron, pues, bueno, vamos a facer unha carta aquí, outra aí, sabíamos as medidas, porque os campos eran os que eran, dúas cartas pequenas, dúas ondaxes de 3 por 2 metros, e despois a prospección tamén. Desde que consensuamos onde se iba a facer a intervención, pois xa podemos facer o proxecto, non? Presentouse, pois xa veis, aí, o 22 de outubro, o 23 estaba autorizado, vai rápida a cousa, agora digitalmente, que cando dicen que eran tomamos arqueoloxía para as obras e por aí, non vai tan lento como dicen, non? E, bueno, non empezamos, o inicio foi uns 9 de novembro, non empezamos hasta aí, porque había alerta, entón había unhas olas terribles, traballar, inda que se elixiron os sitios onde se podía traballar con seguridade, pois, bueno, esperamos a que pasara ese temporal, non? E tuvemos unha sorte terrible porque esa semana tamén fixe un tempo espectacular, non nos choveu nada, estuvemos incluso traballando manga corta, podemos facer a prospección, e, bueno, encantados. Despois acabamos, tuvemos unha semaniña
de lunes a un pouco máis dunha semana, non? Traballando tamén o sábado, aproveitando o bon tempo, e despois estuvemos traballando desde que acabamos a intervención de a prospección e sondaxes, facendo, pois, esos traballos que veñen despois, o traballo que non se coñece, non? Que o traballo de gabinete, o procedimento de datos, pero claro, que un día de traballo de campo implica 3 días de gabinete, é dicir, con estas dúas cartas pequenas, con moi pouca documentación que sacamos, poucos materiais, como veréis e tal, pois planimetrías, toma de datos, lavado de materiais, sigilado de materiais, facer inventario, o estudio. Entregamos os materiais precisamente a semana pasada, o 10 de decembro, donde viña na resolución de patrimonio no Museo de Viladón, no almacén que teñen en Lugo, un depósito. Entregamos os materiais e agora estamos rematando, faltan tamén estes traballos de difusión, porque tamén no prego tamén viña que había que facer traballos de difusión, algo que está moi ben, por outra parte, que está empezando a meter nos peos de condicións de facer difusión para que se fai, porque hasta fai uns anos facíamos moitos traballos e casi non se sabía o que facíamos os arqueólogos, non? Entón, isto está moi ben para dar a coñecer os veciños, os nenos, hoxe por a mañá estuvemos no Instituto de Educación Secundaria, dando 2 charlas tamén, cos nenos, e os nenos quedaron encantados, eu moito máis, e o que hai que apoiar e facer, non? Sobre todo cos pequenos. Tamén por maiores, vamos, pero bueno, unha grata sorpresa que ademais que viñera tanta xente, normalmente non suele acudir tanta xente, pero bueno, mellor así. Como poñemos aí, entregaremos o devandito informe e memoria técnica, pois seguramente mañá ou pasado, máis seguro pasado que mañá, pero bueno, con isto daremos por rematar a intervención, esta primeira intervención que vos vou presentar, vale? O denominado xacemento do Carreiro Marzán ten ese nome así raro, xacemento do Carreiro Marzán. Claro, cando se abre unha ficha que teña un nome, un xacemento. Hai xente que se molesta polo nome, un nome, da igual. Está catalogado, un nome raro, Carreiro Marzán, porque ninguén Carreiro, ninguén Marzán, está aí a medias, non? Tamén a Ronqueira, no tal, entonces, pero claro, un xacemento moi amplio, como veremos. O que sí que é certo que está catalogado, que desde o ano 2012, a raíz, pois eso, dun informe que se mandou desde a Asociación Maña Patrimonio, que empezaron aí, entón, claro, o traballo, a labor que fan estas asociacións, pois é magnífico para documentar, para dar a coñecer estes xacementos que non están catalogados e, sobre todo, para que queden catalogados e conservados, interesante, vale? Por iso, o tema do nome, casi da igual, chamamos X, o tema que este catalogado, cartografía e todo. 2012, abriu esta ficha e xa se incluiu tamén no plan xeral, importantísimo. Non vale nada que este catalogado se despois nas normas subsidiarias e nos planeamentos non están catalogados, vale? Se teñen esa figura tamén de protección. O cal, vemos aquí, cuando apreciades a liña vermella das zonas pues, que se meteron aproximadamente, porque claro, quen sabe onde empeza e onde remata o xacemento, é complicado, non? Entón, ten esta zona de cautela e está xa debidamente cautelado, vale? No informe dos arqueólogos da Delegación Territorial, que son os que fixeron a ficha no 2012, eles dividiron pues, o xacemento denominado pues, Península Oriental, Central e Occidental, abarca as 3 penínsulas, e ainda algo máis, e cada interior. Entón, marcaron as zonas, cando foron eles, que viron restos por estas zonas aquí marcadas, con puntillos amarelos. Caso foi no 2012. Agora vamos agora, no novembro atopamos moitas máis. Hoxe pola mañá, fun ainda dando paseo e ainda seguiran aparecendo máis restos, porque claro, depende como pegue o mar, se está con vegetación ou non, é igual, toda esa zona está pues, chea de restos, non, tampouco nada raro, o sea, un xacemento, o sea, é o que hai. Simplemente pues, para denominarlo, ¿no? Cando falamos, pues, para saber a Península Oriental, Central, Occidental, ¿no? Que nos estamos referindo. Nas fotos do informe dos arqueólogos daquel momento, xa vemos pois, nos perfiles dos cantís, ¿no? Nos acantilados, vemos xa muros, pavimentos, todos, claro, comidos polo mar. O mar non para, a acción erosiva do mar, ¿no? Pois vemos estamos nun período xeolóxico que está volvendo a crecer, vemos o que pasou fai pouco nas catedrales e o que está pasando en todos os sitios, non? E é un problema gordo porque non ten fácil solución e neste caso, pois xa vemos ese muros que continuaban, claro, o paso do tempo van desaparecendo. O problema non é que desaparezcan tamén os muros, son os muros romanos, de época romana, de época castexa, de cando sea. O problema é a información que aí se contén. Toda a información non son os muros, son os materiais que aparecen aí, o contexto no que aparecen. É interesante, toda a información que se perde, máis que os propios restos arqueolóxicos.
un muro máis, un muro menos, igual un animal digo, claro, onde xa se o muro, pero toda esa información é a que se perde, vale? De feito, todos eses muros e tal, ahora xa non están igual, están bastante máis erosionados desde 2012, non 8 anos, Un muiño, algúns deles están ahora depositados no Museo de Vilalonga, onde estuve vendo a semana pasada. E despois a parte do xacemento do Carreiro Marzán, que un xacemento, pois, dano como un xacemento aire libre, algo así, non o definiron como castro, porque non estaban seguros, ainda que pode ser un castro. É igual, un xacemento e está catalogado. Pero ademais deste, tamén está catalogado desde 2014, ainda que xa en 2013 tamén venía Patrimonio a noticia de que había galerías, xa había, a tramitación das fichas, claro, non é automática, quedou catalogado, 2014, a explotación mineira, porque tamén hai unha explotación mineira na zona, amplísima, tamén a veremos agora, vale? E tamén está catalogada, vale? Xa chamamos así, ten a ficha o 25 do Concello de Foz, e está, pois, eso, compartindo tamén o que é o ámbito de protección, pois, do xacemento, un pouquinho incluso máis hacia baixo, vale? Xa na ficha daquele momento marcaban con puntos onde apareceron restos de galerías. Estas galerías que se falan das lendas, ¿no? Que para a xente, ¿no? Había un túnel que iba desde o Castro de Marzán hasta a costa e tal, non sei, claro, a xente, cando fala, non é tola, senón é algo vivo. Igual non recorren toda a galería, igual non fai todo, pero hai galerías. Vale? E claro que as hai. Non sei as fotos tamén que están na página da web de María Patrimonio, cando entraron ali uns espeleólogos do Moñedo. E son galerías, esas non son galerías naturais, son galerías antrópicas, foron feitas polo homo, vale? O que é un xacemento. Hai lutas tamén, faunas naturais, que non son galerías, ou habría que ver o que son naturais, pola acción do mar, pero estas son antrópicas. Vexo moi ben o picado, non? As marcas dos picos e tal, e despois tamén teñen lucernarios, as esquinas que serían, poñerían seguramente as lucernas para iluminar. Teñen respiros, o sea, a típica galería da época romana, seguramente, non? De explotación do territorio mineral. Que mineral collían? Pois, vamos, ouro, ferro, o que haxa. A tradición de ouro aquí na zona, na Mariña, hai. Non hai máis que ver todos os torques que teñen aparecido na zona, etc. E ferro tamén. Se paseas por un paseo pola mañá por ali, hai escobra por todos lados de ferro. Vale? Está catalogado, eso, fai 7, 8 anos, 9, que é o principal, que estén catalogados e para poder conservalos, non? Porque xa o mar está comendo, pero que encima, pois non, por acción nosa, pois que se vaya degradando, non? Por obras posteriores, etc. Non? Non quer dizer que non se podan facer obras, pero claro, con controles arqueolóxicos, supervisión arqueolóxica, etc. Non? Como en máis sitios. Pero referencias bibliográficas, historiográficas sobre a zona, temos, hai muitísimas xa, vale? Xa era coñecido. Si nos vamos a Villa de Castro, pois eso, a finais do 19, no 1876, no traballo de los castros e mamos de Galicia, non? No apartado de Foz, vamos aquí, Distrito Municipal de Foz, hai varios puntos que fala, non? Pois cando fala de Marzán, ele mezcla un pouco o Castro que hai un pouco máis adiante de Llaso, do escudo de Castro, que tamén fala pois desa zona. Non sei, se non chegades a ver aí, pois leos se queredes. Primeiro, no primeiro punto, fala de prados de Castro, situado unha lengüeta de terreno alto e de unos 70 metros de ancho, que se adelanta hacia el mar entre la dicha playa y la caleta de la Boa. Esta lengüeta está cortada por un foso abierto en la roca y acompañado de un parapeto en donde aparecen tiestos de gran cantidad. Non é un foso, son 3, por lo menos. Hai 2 espectaculares, vedes despois a foto, espectaculares. É o Castro que está ao oeste do final da praia de Llas, non? Ben, coñecido, non apareceu Torques. Despois, no punto 2, al otro extremo de la misma playa, es decir, hacia el este, y a una distancia de ella, la lengüeta que separa las caletas de Carreiro y de Roqueira está igualmente cortada por un profundo foso de 8 metros de ancho, asimismo abierto en la roca y con su correspondiente parapeto. Eso no século XIX seguramente non estaba comatado todo o foso, non estaba a estrada toda feita, nin un paseo, nin moito menos, entón veía moito mellor. Os arqueólogos como xogar con estes datos. Vale, agora vas ali igual non o ves, pero ten estes datos para pensar que sí que hai igual un foso ali, non? Despois fala tamén, bueno, entre ambos puntos, do outro Castro e tal, que aparece mineral de hierro, galerías, etc. É dicir, que xa había datos, non? No século XIX, de que aí había un xacemento arqueolóxico, vale? Castro ou o que fora. Posteriormente, tempo despois, a mediados do século XX, Trapero Pardo, outro estudioso tamén da zona, no 1945, no boletín da Comisión de Monumentos do Lugo, tamén fala, manda un traballo sobre un
vaso funerario da Edade del Bronce, unha peza rarísima por outra parte, me gustaría vela, non sei, están en mãos privadas, que non sei se está desaparecida, é rarísima. Pero, falando deso, tamén apunta aí na páxina 10, pois pon, hablando da zona de dos yacementos por aí, pois existen bordeando el mar el de Nois, el do Castro, el de la playa de Pairas, Peizás, será el Cu de Castro en el borde septentrional de la Arellás e el de la Ronqueira, tamén fala da Ronqueira, vale? En el borde septentrional de la Arellás e el de la Ronqueira, vale? E los otros en las cercanías, pero tierra adentro, objetos de bronce e de oro fueron hallados nestos castros, fala, non? De que apareceron restos, despois fala máis adiante. Por outra parte, abundan en toda esta costa vestigios de hornos, de metales e de herrerías cuyas escuelas se descubren a cada paso. O sea, non viñemos a descubrir nada novo, xa estaba aí de antes, vale? Despois fala tamén, bueno, dos datos de Villamil de Castro, da Ría de Foz e tal, bueno, tamén a Bon Milán falaba aquí en Foz, que se había aquí unha factoría, etc. Pero vamos centrando nos datos do que estuvimos entendindo, vale? Que senón non pararíamos. 10 anos despois, o mesmo autor, pois tamén fala outra vez da zona, falando do Torques de Marzán, pois tamén fala nesta zona tamén de, pois eso, de restos en Marzán, objetos, etc. E, bueno, non será despois, bueno, repítese despois no ano 1980 a Norma Hermosilla tamén, outra historiadora, tamén falando do foso e tal, mezcla un pouco tamén aí o Castro e tal, pero que hai datos, non? Na tese de doutoral de Abel Vigo, o arqueólogo de Mondoñedo, tamén fai referencia. El fixo un estudio vaciado da zona, que pasa nesta zona, pois, bueno, mete un conxunto todo, non? O que é o Castro de Llas, como sei, o Castro, planimetría, que a foto do Sixpal, e mete no medio, pois eso, ollo de mar, Punta Ronqueira, todo, pero non define ben o que hai en cada sitio, vale? Non define ben, bueno, define os datos que había, mete moita bibliografía da que había, fixe un bom traballo bibliográfico, pero que non especifica moito máis, non? Será un traballo de Luis Cordel Mañón, de Lucho, arqueólogo de Lledó, compañero noso tamén, que fixe un traballo no 2015, máis recente tamén, nunha revista, bueno, Evolución dos Espacios Urbanos Escritos en el Oeste da Península Ibérica, un análisis, venga o título, de los asentamientos costeros del sector oriental da provincia de Lugo. En el tamén fai un vaciado de todos os traballos previos que había, e describindo pois, o que hai nese momento, o que ele atopa nese momento e o que ve, non? O que hai. No Ronqueira, o Carreiro, Foz, nese apartado 3.8, pois, a parte de Metes Galerías, pois fala tamén, non? Situado na parroquia de Santiago de Foz, un castro catalogado recientemente, si bien ya existían referencias escritas, fala del trapero, había outras anteriores, claro, e orales, importantísima a tradición oral, o que nos dicen a xente maior, importantísimo, son unha memoria viva, son o que hai que preguntar. Por la aparición de cerámicas en el momento de comenzar a construirse un chalet en su recinto habitacional. Hay varios chalets, en cada casa que se fixo, seguro que nas cementación salieron restos, ¿no? Se trata de un yacimiento costero de promontorio, bien definido en sus orientaciones norte, este y oeste. Aquí está se refiriendo a Península Central, a que definíamos antes, que falamos, a Península Central, ¿vale? Ali. Y sí que es cierto que será un foso, veremos después. Las defensas de la actualidad no se conservan, si bien se puede intuir un foso colmatado en el istmo, etc. ¿no? Fala la hectárea, la superficie, por aí. Despois fala no punto 5.3 de Peizás tamén. Nos tamén fixemos prospección ata Peizás e tamén fala, pois que nese punto, ainda que non se ven restos de castros, non se ven parapetos, nin defensas, nada, así que hai restos. Fala aquí tamén do que decía el Trapero Pardo, tamén, de que, bueno, hai muros tal, e un forno reductor, un horno reductor, vale? Queda aí falado. Mete unha planimetría cos castros costeiros, ou os que hai na costa simplemente, catalogados, que se coñecen, non? Xa vemos que está densamente poboada, non? Toda esta zona. Claro, as condicións son óptimas para estar aí, non? Para sentarse, pero bueno, tamén hai no interior. E despois tamén, pois eso, mete tamén outros xacementos, pois eso, villas, factorías, non se saben ben, chamanse ali, non sabemos o que, salen restos de época romana por aí, nun castro que será, claro, se non se escava, non se sabe o que é. Pero bueno, villas, factorías, asentamentos, vale? Despois fai tamén esta relación dos castros e en asterisco de amarelo o que son as explotacións mineiras que ten, non? Na zona. Non o metín, pero tamén, pois, parte que va a fusilar o traballo dele, pero bueno, xa o estou comentando, tamén fai unha relación entre esas explotacións mineiras e os achados de ouro que hai na zona, que son mitísimos, vale? Alguna relación habería.
Ben, o Castro de Llas, vemos aí unhas fotos tomadas desde a cara oeste do Castro. Arriba está o Castro, visto así, vemos os promontorios e os fosos. Vese ben aquí os fosos, son innegables, non? Estes dous, máis outro que hai aquí. 3 cando menos, cos respectivos parapetos, lógicamente. Vale. Esta é unha foto tamén moi chula, que se me ven as penínsulas das que estamos falando, non? Isto que falábamos o central, onde se ve tamén aquí outro foso. Outra fotografía aérea, tamén, vemos as caras que se meten, que habría que ver se son naturais ou antrópicas. Eu cada vez teño máis dudas xa de que sean naturais, pero, bueno, hai que facer máis estudios para aseverar determinadas hipótesis, non? Vemos as galerías, outra aberta, de distinta tipoloxía, esta igual non é, habría que verla, esta é a maior profundidade. E aquí xa entrando no que foi a intervención, definimos as dúas zonas de prospección litoral, bueno, definimos cos técnicos da Xunta, non? O que nos dixeron, pois, estas dúas zonas, entre viña especificado, non? No pliego, non? Estas coordenadas de aquí a aquí e de aquí a aquí, onde se concentran máis restos arqueolóxicos nos perfiles, non? Un sector leste, aquí, entre a praia de Rapadoira e a de Llas, non? Toda esta zona que prospectamos. Despois, outro sector oeste, desde o Castro de Llas a Tepeizás, vale? A metodoloxía, pois, foi a que se empregamos normalmente nunha prospección arqueolóxica, que é patear, chegar aos sitios, mirar, preguntar a xente. Claro, é distinto patear polo monte e patear nun acantilado. Pateamos onde podíamos, claro. Hai sitios que non nos metíamos, que igual íbamos para baixo, non? De feito, aquí vemos o GPS, pois, na península central, había muros que daban cara ao mar, claro, hai unha caída terrible. Sacamos as fotos como pudemos, tomamos o punto para se localizar, e foi máis ou menos iso que se fixo, non? Marcar en cada sitio, así sabemos agora, no futuro, que no 2020, en novembro, cando se fixo, había estes restos a vista, pim, pam, en tal sitio, e todo iso localizado. Foi un cargo de traballo, non? Para saber. Fixemos unha diagnose tamén, que valerá para o futuro, para ver como a acción do mar vai comendo, non? Veremos despois tamén. Íamos cun GPS subcentimétrico, o cal queda todo mallado no sitio, non hai hierro. Despois, claro, vamos marcando este plano xeral, que dos detalles, dos puntos de cada zona, onde aparecen restos, con fotos e todo, e os dibuxos, non? Aquí, este é o sector oeste, xa veis, hai por todos os lados. Desde que empezamos ali xa na primeira cala, onde podíamos acceder. Pois, que non quer dicir que non haxa máis restos en outros sitios, vale? E no estado actual, cando fomos, igual vamos mañá e aparecen máis muros. Porque, claro, igual o mar lava, onde hai a vegetación, agora non hai, e aparecerán máis, seguramente. No sector oeste apareceron menos, pero tamén hai, como veremos despois, vale? Así rapidamente. Temos as galerías, muros, por exemplo, esta foto de aquí arriba son muros que se ven parecen balados, pero son muros históricos, habría que ver. Muros nos perfiles lavados, isto xa desde aquí, comeza o muro hasta atrás, son casi 2 metros de muro, xa foi lavando o perfil, o mar, e queda aí, co seu pavimento, teñen pavimentos asociados, derrubos, aparece cerámica, aparece material, a xente xa controla, cando hai temporal, chaman por ali, recollen os materiales. E se temos aquí algún veciño que actuou ben, os materiais que apareceron, levámonos un museo, vale, que o que hai que fazer, levámonos un museo, que está aquí, pois senón vai non levar o mar. E entre eses materiales temos unha peza que veremos despois tamén moi interesante, vale? Mais muros, xa veis, xusto ao lado do paseo, muros colgando, isto xa foi o objetivo, porque claro, non podíamos acceder, isto é de outra península, porque se está colgado no mar, está pegando o mar, e son muros espectaculares, muros que suben igual 80 centímetros ou por aí, xa un concepto de envergadura de certa altura. Despois fixemos tamén, bueno, co dron, fixemos un vuelo rapidiño, sacando fotos e algún vídeo tamén, fixemos fotografía para sacar a fotogrametría tamén, xeorreferenciada, sacar algún 3D tamén, o que falamos, por facer unha diagnose. Nos agora temos todo digamos, todo xeolocalizado, non? As coordenadas ETR79, co cal, mañá, pasado, dentro de 20 anos, volvemos a facer o mismo e sabemos exactamente canto se comeu o mar dos perfiles, vale?
E aparte, pues tomamos vistas espectaculares, pues vemos aquí moi ben, non? O xacemento, e aquí un dos fosos. Vexe moi ben aquí cortado tamén. E iso está bastante afectado por este muro, outro muro de ladrillo, aí construccións contemporáneas e tal, pero eu penso que non ten moita dúda, non? Este outro, que hai tamén ali na zona do paseo, na península oeste occidental, estes que teñen estes muros así, non? Socados, para que non caigan precisamente, claro, baixe abaixo o paseo. Por que se vai abaixo? Porque non está sobre roca. Aquí non está sobre roca, non se vai abaixo, pero aquí, claro, estos son 2 metros, mas igual son 4 metros de altura, o recheo, os depósitos que foron colmatando, esos fosos ou cortes no terreo para hacer mineira, non sabemos, había que escavarlos para saber de que se trata, non? Entón, a terra cae, entón, coincide, e vemos un perfil característico tamén, non? Este ainda máis característico, máis semudo, este máis semudo, por eso que habría que verlo, pero bueno, vemos o do Castro, e despois, o final de todo o peizazo que falábamos, no perfil esto, fomos hoxe pola mañá, ainda sigue aí, pero igual dentro de Nobrao xa non está, porque aí está batendo mar, ou igual sigue, non sabemos, pero está aí e xa está cortado. Este é un forno, vemos toda a xila refactada, cun nivel de carbonización, se tomamos mostras tamén tomamos as mostras, tamén as depositamos no museo, se algún día, alguna administración gastar datos e saber de que se tratan esas mostras ou de cando foron, pois tamén se poderá facer antes de que o leve mar, non? E bueno, temos aí eses datos, están xeolocalizados, que é o objetivo da prospección, vale? Xeolocalizar os datos que temos. Vamos falar agora moi rapidamente, para acabar o canto antes, se quere facer unha pregunta. A primeira das sondaxes, en consenso cos técnicos de dirección xeral, pois foi aquí nesta zona, na península que se chamou oriental, non? Nesta zona, está aquí o paseo, aquí onde está a placa de cando se fixo o paseo, no 2001, creo recordar que non a placa, cando se fixo o paseo non estaba catalogado. Claro, ahora, ese paseo, para facelo, para reformalo, debería levar unha supervisión arqueolóxica. Claro, igual é unha afección gordísima meter ese paseo ahora nun xacemento así, se está catalogado. Pero ahora hai que darlle a volta. Habría que aproveitar. Xa que temos un paseo magnífico, con muitísima xente, que paseou estuvo nesas semanas que estamos aí traballando, e muitísima xente que pasa por ali. E está pasando por un sitio, unhas vistas, un sitio natural, o sea, espectacular, e son un xacemento tamén, unhas características propias, co cal habría que aproveitar ese paseo, de cara a decisións futuras, de carácter patrimonial. Esta é unha ortofoto xeorreferenciada que sacamos da planta final da sondaxe, non? Vou explicarlo un poquinho así tamén, polo mío foi a cata. Esta sondaxe 1, recordemos que estaba na península oriental, xa sería nos perfis muros, xa veis lavados, xa non quedaron nin a xila dos muros, porque cando chega o mar, non? O aire, o mar, todo, non? E xa empezaron a asomar aquí unhas escaleiras. Entón aí marcouse unha das catas e empezamos, nada, unha vez definidas as catas e topografiadas, empezamos a levantar a capa vexetal e, mala suerte, nesa zona saliu unha gavia, veis aí unha bolsa de patacas fritas, de principios do século XXI, finais do XX, e que, claro, que pasa? Estaba rellenando, colmatando esta gavia por aquí, con plásticos, polispán tamén, non sabemos de cando foi, supoñemos que será de cando se fixo o paseo, dunha zanza, pensamos que igual era para un servicio, non tiña nada dentro, pero o certo que cortou os restos por aquí, nesta zona, hai un corte, unha pena, pero bueno. E ainda así, pusimos que a excavación no outro lado, na outra zona tamén, aquí xa estaban os restos en planta, despois falarei deles, e na outra zona onde non había restos, había sedimentos que estaban, pois eso, estaban cubrindo o que despois vemos que era os restos do derrubo das estruturas que apareceron. Vale. Importante que aparezcan derrubos, porque entón estamos falando de que o que está debaixo está sellado. Vale. Non é o mesmo aparecer unha peza como a que encontrou o veciño que levou ao depósito de material, sabemos que unha peza, sabemos o que é e de cando é, pero non sabemos onde apareceu. O cal, unha pena. Pois claro, temos que confiar que o veciño non a trouxo de outro lado. Pero non sabemos se apareceu debaixo do derrubo ou arriba,
Por iso a importancia do contexto dos materiales, saber onde aparecen os materiales. E esa información que se perde coa erosión do mar, máis que o propio xacemento. Vale, que tamén, unha pena, que estas escaleiras son unha chulada, dá gusto velas, non? Pero temos esos derrubos, non? Este derrubo, vese moi ben, a mesma lousa, a mesma arxila que tiñan as estruturas, e estaba sellando un depósito, este de aquí, este escalamos o derrubo, vemos aquí este depósito, con terra máis gris, con moita carbonización, restos de carbón, que tamén tomamos mostras para analizar posteriormente se quede, e aí foi onde apareceu a maioría dos materiais. Entón son os materiais que nos apareceron aí, sabemos que están sellados polo derrubo, vale? O sea, sabemos que os materiais están sellados, importantísimo saber eso. Continuamos ca excavación e debaixo, claro, o pavimento da propia rocha natural, claro, o pavimento exterior do edificio, non? A zona do que era o acantilado era isto aquí máis ou menos, non? Así sería a excavación final. Ben, que vemos aí? Temos un único nivel de ocupación, pois só atopamos un derrubo, por riba o nivel sedimentario, bueno, hai outro nivel por riba, que é o que corta a zanja do século, bueno, toda a contemporánea, pero non chega a ser un nivel de ocupación. E o que vemos aí, temos unha estrutura, un muro semicircular, vale, que ten adosado por interior unha especie de recheo, unha plataforma de nivelación, non supoñemos que é unha plataforma para nivelar o terreo, que a cota de atrás, que estará máis alta, vale, este muro fai de socalco para nivelar, non? E as escaleiras secundarias, pues eso, de acceder hasta esa cota, ¿no? Esto sería o exterior. Si me preguntan que era ese edificio, non o sabemos. Non somos adiviños, sin excavar máis non se sabe. Incluso desexcavando, non sabemos se era unha vivienda, un almacén, non sabemos que tipo de edificación era. Sabemos que unha estructura, ben feita, monumental, bueno, e con ese nivel de ocupación. Un único nivel de ocupación. Non atopamos debaixo evidencias de niveis anteriores. Aquí, nesta cata, igual excavamos 3 metros para atrás e aparecen restos anteriores. Nesta zona é ese nivel de ocupación únicamente. E os materiais que nos apareceron, bueno, vemos aquí a planta, o dibuixo da planta, máis o outro muro que sale no perfil. O perfil ahora está por aquí, por o vermello. Pois todo este muro que está quedando de que o mar o está lavando, vale? Xa está defeito por aquí, dentro dos meses xa non quedará o 3 nada do muro. A xente vai por ali, porque é unha pedra, quer dizer, está exposto, non? Pero sí que é certo que este muro continúa por aquí, continuaría por aquí, quedan restos da plataforma, faría un edificio, xa unha edificación con unhas medidas considerables, vale? Non atopamos o pavimento do interior da vivienda, ou, bueno, vivienda, chama vivienda do edificio, é posible que cara atrás igual sí queden restos do pavimento, vale? Que tipo de pavimento tería, non? Despois, cara fora, temos estas escaleiras, 3 pasos, que curiosamente, claro, no momento da excavación, excavas, dibuxas, documentas, vai todo rápido, porque, como sempre, non? Hai que excavar rápido, que non nos chova, non sei que. Pero despois, cando empezas a pensar, que reposas toda esa información, resulta que, claro, teñen 60 de ancho, os pasos, para os pés, 30, está todo modulado, un perro mano. Temos este paso de aquí a aquí, son 30 centímetros, este outros 30, e aquí temos outro escalón, que tamén son 30, pero xa está mirando cada interior, fai así. E ten 30 e 60 de ancho. E para este lado aquí está o final, na pedra de baixo vemos o final da plataforma das escaleiras, e contando de aquí a aquí, un 80. O sea, son 90 para un lado, 90 para outro. 30, 30, 30, 30, 30. Está perfectamente modulado. Seguramente sería baixada para un lado e para outro. Mañá igual excavamos, isto todo mentira. Pero apostaría bastante, porque é así. Temos o final e va moi modulado, non? Os materiais que vos decía antes que apareceron no nivel este que estaba sellado polo derrubo, non apareceron moitos, pero son moi significativos e moi homogéneos en canto á súa tecnoloxía, vale? Temos cerámica común, o que denominamos os arqueos de cerámica común, pois eso, olas, cuncos, etc. Mayoritariamente olas, pero a tipoloxía destas olas pois son olas dunha tradición indígena, vale? Isto podería parecer un castro perfectamente. Estas cerámicas un castro da etapa final, na fase final do século I antes de Cristo, cambio de era, pero están aparecendo mayoritariamente tamén no século I despois de Cristo, xa con material de época romana, aparece en Lugo, nos castros que excavamos por adiante, tal cual. Son estos bordes facetados, etc. E
Vese aí moi ben o cambio dos alfareiros, non? Dese paso, dese tradición así galaica, non? Case sin torno e tal, ao paso xa co torno. Estamos aí nese momento, non? Que pasa? Si solamente saliera isto, pois en vez de decir século 1, 2 despois de Cristo, temos que decir século 1 antes de Cristo a 2 despois de Cristo. Pero que pasa? Con isto salía tamén isto. De aquí xa, a parte desta moneda misma, non me preguntes de quen é, porque está desfeito por a sal e todo, limpiamos o que podemos, non dá para identificar, pero non é tardío, é temprano, seguramente século 1. Xa non asa, e estas tamén, esta xa vemos as marcas de torno, isto xa non é tan indígena, vale, pero é tempranilla tamén, século 1. E con eso salen estas pezas, xa máis coñecida, a famosa terra sigilata. Esta é unha terra sigilata hispánica, vale, que saliu tamén aí, saliron 6, 7 fragmentos, e moi significativos, porque aparte estes dos bordes que pegan, nunha forma 29, 37, moi tempraniña, hispánica, terra sigilata hispánica, o cal sabemos que non é anterior aos flarios, bueno, 50, 60 despois de Cristo, vale, porque antes non había hispánica, sería a sigilata gálica ou itálica, pero que non atopamos, de momento. Saliu esta, e sale tamén esta decorada, a molde, a sigilata de cerámica feita a molde, e, curiosamente, bueno, sale aí unhas patas, un animal, un cérvido, posiblemente, e esa decoración, impepinablemente, é finais do século I, principios do II, como moito. Temos o molde desa peza, se non foi este, pois era un similar. O molde, positivo e negativo, vale, en esa terra sigilata hispánica que chega aquí a Galicia maioritariamente, casi toda a sigilata, ven de Tricio, a zona de Tricio, Alto Imperial, por lo menos, vale, da zona de Tricio, os alfares de toda esa zona, Tricio, Magano, o que é agora, na Riosa, non sei se coñecéis por ali, hai alfares de sigilata, e neses alfares pois aparecen os moldes, sabemos, hai sellos, moldes, está todo bastante estudiado, non? E temos identificado un deles, e esta peza, posiblemente. Si non esta, o molde moi similar. Este molde de outra forma, esta creo que dunha 37, a que nos saliu a nós, esta, a forma da peza non é pecha máis, non abre tanto, non é unha 37, máis unha 30. Entón, igual non estou dando un rollo, pero bueno, son cousas técnicas que nos van para ver que tipo de peza era, pero a cronoloxía mesma, é dese momento, vale? Co cal sabemos, aprendendo esta peza, que polo menos, cando se tapou eso, era neste momento. Vale. Despois, os muiños que apareceron, bueno, isto metíme tamén, neses perfiles apareceron muiños, que son as fotos que tomamos ali a semana pasada, no museo que ten en Lugo, Castro de Viladonga, no depósito, están eses muiños ali, pois están ali perfectamente guardados, vale? Dos que estaban nos perfiles, os que se depositaron. E esta outra peza que falábamos tamén, que creo que está aquí o veciño que atopou esta peza, non? Sí, porque amablemente non sabíamos xa cando apareceu, non sei, fai 2 anos ou 3, sigue por aí. Carolina, a restauradora do museo, chamou, nos mandamos un WhatsApp, mira Roberto, esta peza como os parece, tal, non sabían, que será esta? Hai unha igual en Lugo, tal, é unha base, unha síncula, tal, seguramente, tal, non aparece, pois é un foto, tal. E mira tú que casualidade, anos despois excavando, e ven o señor e dinos onde apareceu, foi xusto diante da casa. Ben, pois esta peza pequeniña, sabes, son 5 centímetros así, é unha base, o pé, dunha sícula, un galeiro bronce, pero tamén de xarra, pode ser, de recipientes metálicos, pois para que non se queimara a base, non? Ben, puxemos esta outra, para que vexades, esta peza de aquí, enténdese ben, non? Pois esta peza de acá, aparte ten unha decoración por fora, unha peza excepcional, moi chula. A cronoloxía destas pezas, que si vedes tampouco nada, é dicir, nin único, nin tal, unha peza moi chula, pero non é unha cousa extraña. En Viladonga hai outra igual, parecida, esta de Lugo que coñecíamos nós, e hai bibliografía abundante sobre este tipo de pezas de sítula, que Manuela Delgado, unha arqueóloga de Braga, unha magnífica arqueóloga, xa definida, pois eso, un modelo, un tipo de base de sítula e tal, e a cronoloxía que dan, pois é tamén, normalmente poden aparecer en contextos máis tardíos, claro. Nos podemos ter na casa platos do século XVIII, XIX, da abuela, os abuelos, un reloj ou o que fora, non? Pero, entón, pode salir en contextos máis tardíos, pero normalmente os contextos destas pezas, non? É iso,
cambio de era, se culou un antes de Cristo, pero por aí suelen aparecer. O sea que tampouco iría nada mal, inda que non sabemos o contexto da aparición. Sabemos que foi nas cercanías da sondaxe, pero non sabemos se estaba sellado polo de Lugo. Imaginámonos que sí, que sería nesa terra máis negra que salía, pero bueno, non o saberemos. Posteriormente, a acabar a intervención de excavación, tamén o poñían no plano de condicións, había que tapar. E dice xente, que tapáis todo, non sei, o mellor é tapar. Sempre, o xacemento que mellor está é tapado, se non se vai facer nada a largo plazo, un proxecto serio, que teña mantenimiento, etc. Entón, claro, hubo que tapar, como se tapa habitualmente. O textil, unha alianza textil, aquí paramos un poquinho máis, intentando facer un muro de contención que as pedras sacaron, a ver se aguanta, ainda sigue ali, a ver se aguanta este inverno, e volvemos a tapar para deixar todo como estaba, vale? Sabemos que está ali, e, bueno, sacamos que foi a autofoto, non? Unha fotogrametría, isto está georreferenciado, non unha foto aérea, son varias fotos aéreas que se montan, entón temos todo isto no plano, no seu sitio, entón, o que falamos, sabemos que a costa, a línea, está por aquí, neste momento. O ano que ven, igual é moi pronto, pero igual en 5 anos, se volve a facer outro traballo así, subimos o dron, e igual a costa, en vez de estar aquí, está un metro máis para atrás. Entón, todo eso que vai comendo o mar xa non son os restos que desaparecen, toda a información que perdemos, que é muitísima. Non só son os materiais en sí son materiais, non deixa de ser unha moneda, non dá para máis. Pero a información que nos dá, un carbón, restos de cereal, todo iso é muitísima información, vale? E o que se perde. Esta ortofoto tamén, vemos aquí moi ben, ¿no? O muro, como diría por aquí, como continuaba para acá, e aquí está cortado pola galla, ¿no? E as escaleiras, vemos aquí esta pedra que quedou a base, está facendo o que vos decía, aquí acaban as escaleiras, nesta zona, e de aquí a aquí, un 80. Vemos 30, de aquí a aquí 60, ten aquí 30 de ancho, e de aquí a aquí son outros 60. Está perfectamente modulado. 29 centímetros, un pé romano, creo recordar. Outra foto tamén, que se ve feita co dron, que se ve moi ben, que estamos ao lado do paseo, o cal é unha maravilla. Ao lado do núcleo de Foz, chega a xente andando, moitos sitios, moitas cidades pegaríanse por ter xacementos así, porque vedes, tes o xacemento, incluso excavado, e non hai nin como acceder a ele. Porque a veces é un problema facer todo este problema que está vendo na Xunta dos castros estos de Pontevedra, para que a xente vai, hai problemas, porque non se gusta o proxecto que están facendo, porque aquí está feito o paseo, xa, habría que aproveitar. Vemos outra imaxe tamén, e o que vos decía, aquí salen estes muros, aquí outros, pero todo por aquí son muros, ata aquí. Todo por esta zona tamén salen muros por aquí. Nesta plataforma de aquí, por aquí, murazos. Muros, concentración de materiais. Tamén, desmañá parimos nos deixaron os materiais que xa depositamos no museo tamén, e nos dixeron que proviñan desta zona, e entre eles tamén, aquí non o metí, pero bueno, na memoria se que vai, unha das pezas tamén, un plato, da forma completa, un plato de engobe roxo, vermello, con imitación dos pompellanos, que son así máis coñecidos, pero son platos producidos en Lugo, nos arrabales de Lugo, vale? Un plato lucense, característico do século I en diante. Un plato que tuvo moito éxito porque, bueno, todavía non sei que hai platos deses por toda o norte da península, feitos en Lugo, pero, bueno, non o vamos falar aquí. O outro sector, onde fixemos a cata 2, a sondaxe 2, que foi na península máis ao oeste, no sector occidental, foi nesta zona, e tamén, o que falamos, as directrices dos técnicos da Dirección Xeral, nunha zona que afloraba un muro que estaba comendo tamén o mar, aí había máis potencia, entón plantexamos o muro nunha zona para intentar pillar dun lado e do outro do muro, para pillar o fora, dentro, bueno. Entón, fixémoslo aquí. Aquí, por mala sorte para nos, había moita potencia de terra, temos que palear moitísimo, pero, bueno, sin dar nada, porque eran cheos aportes posteriores, pero, bueno, salí, e aquí sí saliu un pavimento tamén. Veíamos o que vos decía antes, o máis que posible foso, e aquí outro, non? Aquí tamén sale outro perfil escouras, tamén por aquí, bueno, aquí salen muros tamén, autofoto, o muro, xa excavado, e aquí, pois, a metodoloxía foi a mesma, unha vez plantexada a cata tamén de 3x2, quitamos a terra vegetal,
e xa veis, aquí tuvemos que baixar 1,5 metros de recheos, de terra, que non salía nada. Bueno, terra e pedras, non? Supoñíamos que igual son apos incluso de época contemporánea cando se fixo o paseo, pero bueno. E debaixo saliu, aquí sí que non podemos falar dun nivel solamente, aquí temos dous niveis. Estratigráficamente temos este outro, un empedrado, que saliu debaixo, que este aquí, que continúa polo perfil, e un empedrado. Iso non é natural, se alguén botou aí as pedras esas. Non sabemos nin pa qué, nin cando. Nin cando porque non temos, non apareceu material aí. Sabemos que foi antes do século XX e posterior ao século I-II. É o único que sabemos. Podríamos contar unha trola, pero non sei nada serio. Vale. Posteriores intervencións, veremos se é época medieval, tardo antigua, baixo imperial, século XVIII, non se sabe, pero está aí documentado, vale? Documentouse, outro dibuixo, continuamos a excavación, non olvidemos que excavar e destruir, pois hai que documentar todo ben. E debaixo tiñamos este depósito, xa empezou a salir material, escoura, e debaixo deste depósito, un nivel, o muro que víamos no perfil, os restos deste muro, e a ambos lados, restos do derrubo do muro, vale? Moi espoliado, a xente en todas as épocas aproveitaba o material, vale? As pedras boas levábanse, e unha vez quitado o derrubo, pois temos restos dun pavimento, aquí temos pavimento da xila, pavimento normaliño, dos que aparecen por todos os sitios normalmente, vale? Onde hai a xila, claro. E despois saliu algo de material, mas aquí non saliu filata, pero sí material igual que do outro lado, a cerámica común dese momento tamén, e máis escoura tamén, algunha lousa perforada, e tiñamos a esperanza que debaixo do pavimento salieran máis niveis, porque un nivel sellado por outro posterior unha maravilla, sobre todo sellado por un derrubo, pero o único que teñamos é a pena, a plataforma, non aí, por eso non temos máis, non sabemos se cara aquí ou non. O muro está sentado directamente na roca, como noutra sondaxe, en firme. Algo que se me olvidou antes comentar, eses muros, ainda que vexamos de lousa na súa base, na cimentación, a nivel de cimentación, levan cuarzos e cuarcitas, eso tamén é moi común noutros castros, e muros de época romana en Lugo tamén aparecen moitas veces. E bueno, levantamos o pavimento, documentamos isto, fora xa víamos que había este buraquiño aquí, podría ser un buraco de poste, pero tamén pode ser feito pola acción da auga no mar, non sabemos. Ten pinta de ser de poste, pero bueno, como non tiña nada, pois xa estaba lavado, quedou documentado. E bueno, vemos aquí este buraco que falaba, o que vos decía, o muro, non? Como leva na cimentación outro tipo de pedra, e despois lousas con arxila, non? A amalgama e a arxila, non? E aquí nos perfiles, os pavimentos de arcilla, todo por aquí, restos do derrubo, o nivel de arriba e arriba un pedrado, que falaba. Despois todo un recheo, pois mira, 20, 40, 180, un metro polo menos de terra, vale? Que baixamos 2 en total aí. Documentamos todo, fotografía, dibuxos e demais, e os materiais aparecidos aquí, pois eso, unha lousa perforada, que pode ser, pois eso, para moitas cousas, de posteitos, pesos, incluso máis pequenas para pesca, están aí guardadas para que estudiar en maior profundidade, e restos, pois eso, de mineral e de escoura tamén, de ferro. Esta incluso que a forma esta, así a concavada, que quedaría se nos acordáis, a foto que puxen do outro forno en Peizás, fai así a forma, eles quedaban con esta forma así, non? E a cerámica, pois eso, olas, vemos estes bordes facetados, desa fase final indígena, non? Así, prerromana, pero xa con estes toques, como vemos estes daqui, xa de época romana, non? Ou esta tamén. Posteriormente a intervención de documentación e todo da carta, fixemos o mesmo do textil, na estrutura, fixemos especie de murete de contención con a lousa, que fomos tapando todo, a ver o que aguanta, porque este sí que é certo que este tiña moita pendiente, a ver como queda. E bueno, despois fixemos o dibuixo, a planta tamén, e este outro muro que sale, pois a, non sei, 5 ou 8 metros, non me acordo agora, tamén no perfil. Tamén está cortado, o perfil ven por aquí, e a flor, vemos que vai así. Se é a mesma edificación, non habría que, se ampliamos polo interior, sale o pavimento continuará por aquí. Pouco máis, depois fixemos vídeos que vos poñerei agora rapidamente, así, a un 3D tamén, ortofoto, pouco máis, pero non tardará moito, as fotos,
fotos aéreas da zona tamén, e nada, moi agradecido de viñeres. Podemos poñer agora, se queréis, así que arruga algúns dos vídeos que fixemos na zona. Son vídeos, bueno, para facer a fotogrametría, non son vídeos para, digamos, para divulgativos, que tamén se poden facer. Vemos toda a península, a outra. E claro, isto que podemos facer agora cos drones, non? Está moi ben, porque é o que vos decía, nos ahora temos xeolocalizado perfectamente onde chega o mar, onde están os restos. Entón, podese facer unha evolución, non? De como vai comendo o mar, non? Tomas medidas de carácter, pois eso, para que mañana no futuro, pois para saber hai que actuar aquí, hai que actuar alá, etc. Vemos que o xacemento ocupa unha extensión inmensa. Pois aquí a cata, aquí salen muros, toda esta zona hacia o interior, supónse que tamén que está chea de restos tamén, claro. Despois trouxen outros tamén da outra zona. Aquí o foso que vos comentaba. Sí que é certo que de aquí despois hacia allá xa deixan de salir restos, nesa outra zona. Pode haber outro posible foso. Aquí xente que viña, o sea, que era increíble a xente que paraba a preguntar e a mirar, a interesarse. E aquí está a toma da península da central, que tamén se ve moi ben aquí nesta zona, pois o que sería o foso. E despois por aquí, claro, aquí hai zonas que é imposible acceder. Aquí, por exemplo, se tuvíamos muros, do outro lado tamén. E despois nesta plataforma de aquí, que é a cota máis baixa, curiosamente tamén, onde máis pega mar, porque corre máis perigo esta zona, aí xa unha concentración de muros tamén considerable. Claro, falamos, son 3 penínsulas, se formaría todo parte do mesmo xacemento, son distintas fases de ocupación. De momento, nos resultados que den estas dúas cartas, sí que parece ser que ese nivel de ocupación que teñen as dúas cartas sí que do mesmo momento, vale? Seguramente pode haber restos anteriores, claro, se temos restos de fosos, igual eran anteriores, habría que verlo, vale? E tamén posteriores. Pode ser que as galerías de explotación mineira foran en época romana, anterior, e en época medieval, máis adiante. Vale. Despois fixemos tamén, non sei se cargará, vamos probar a ver se funciona, o 3D, tamén para difusión, e bueno, tamén para saber como está a documentación. Así vai. Así. Aquí neste ordenador vai un pouco lentiño, pero bueno, creo que vale para ver, non? Así. Con isto, pois, podemos documentar, tomar medidas, vale, sabemos a que cotas salen, tanto mide isto ou outro, para futuros investigadores, se queren interesar máis, etc. Vale. E nada, espero non terme engollado moito, e se queres facer alguma pregunta, pois, encantado. Unha cuestión, falabas ti antes do tema da denominación do xacemento, de Castro non Castro, sí. Que daba igual, bueno, dá igual máis ou menos, non é o mismo que el Pol teña 5 castros costeiros que teña 4, ou que sete. Eso, o problema da denominación é un problema que de Mariño Patrimonio, que o Servicio de Arqueoloxía de Lugo, do Servicio de Patrimonio de Lugo, que non sabemos moi ben por que, cando se pediu que se catalogase o xacemento, decidiu darlle ese nome, xacemento, habendo evidentemente, como se acaba de ver agora, moitas probas de que iso é un castro.
Da igual, bueno, máis ou menos, pero bueno, a parte da denominación, é moi curioso cando nós pedimos a inclusión do catálogo e sacamos unha nota de prensa dicindo que había un novo castro, era moi curioso que a Dirección Xeral de Patrimonio emitiu un comunicado daquela dicindo, asegurando, e pode verse na prensa, están todas, se buscades Castro do Carreiro, vais a poder ver que hai esa nota de prensa da Dirección Xeral de Patrimonio, asegurando que o Castro do Carreiro non era un castro, que non era un castro porque non había evidencias de sistema defensivo, que evidentemente o hai, máis da documentación que hai. E tamén era moi curioso decir o que decían de que no Castro do Carreiro, porque nós decíamos que había galerías, como todo o mundo de Foz sabe que hai galerías, que sabía daquelas, e a Dirección Xeral de Patrimonio tamén decía que non había galerías. Unha cousa, o de non reconocer ou non dar reconocidos o sistema defensivo e non reconocer e non saber que hai unhas galerías e atreverse a decirlo públicamente mediante unha nota de prensa, a nos parecenos bastante grave. A maneira que ten de funcionar a Dirección Xeral de Patrimonio ou o Servizo de Patrimonio de Lugo, que eso repítese moitas veces. Pero ti puxaxe aí a ficha do pexón e puxaxe a delimitación. Ti o que marcaxe foi a delimitación da zona de protección, non a zona de xacemento. A zona de xacemento é que estea marcada unhas liñas azules. O xacemento, en realidad, neste momento, se nos basamos no pexón, e evidentemente o pexón está revisado por Patrimonio, que fixo ese pexón basouse no que lle dixeron en Patrimonio. En realidad, actualmente, o xacemento non está protegido. Está só protegido esas pequenas franxas de xacemento. Está protegido a medias pola zona de protección, pero como xacemento só se reconoce unhas marquiñas pequeninas que están aí marcadas. Ese é outro dos erros da Dirección Xeral de Patrimonio, do Servizo de Patrimonio de Lugo. É moi curioso porque esos erros repítense constantemente en moitos xacementos. Hai outros xacementos, por exemplo, no Concello de Foz, que non están inventariados e protegidos simplemente porque o Servizo de Patrimonio, a Delegación de Cultura de Lugo, non lle dá gana de inventariados. É curioso porque nós temos pedido varios e ao mesmo tempo que pedíamos unhos que siguen sin catalogar, faláramos co alcalde, o anterior alcalde de Foz, e lle pedíramos a él que solicitara a inclusión destes outros xacementos, que é na zona do Porto, ao lado de Fazouro. Ese xacemento de Fazouro, do Porto, inventariouse aos 15 días desde que se dixemos, pero hai outros xacementos no Concello de Foz que a Delegación de Cultura de Lugo non lle dá gana de inventariar. Eu digo porque está aquí o alcalde, está a delegada. Estaría ben que se soupera por que Cultura non incluye no inventario os xacementos que solicita a Mariña Patrimonio. E que cando o fai en un número moi elevado de veces o fai mal, quitando importante e tal. Bueno, simplemente é iso, que o nome, ainda que parece que non, sí que é importante, e demostra tamén unha serie de erros que comete o Servizo de Patrimonio. Vale, as dúas cuestións. A primeira, o do nome, vou che decir, eu che enseño a clave cando fuche por ali, eu son arqueólogo, ti non o eres. Entón, claro, ti podes decir o que queiras. Eu son profesional, non podo documentar algo que non o vexo. Eu, para dicir que é un castro, teño que ver que é un castro. Espera, deixa-me falar, se podes. O que vin aí, dicho todo o mundo, hai un nivel de ocupación do século I despois de Cristo. Restos dun castro sería en base aos fosos. O único, supoñendo que son fosos. Poden ser restos de explotación mineral. Eso, sin máis documentación, ti podes decir o que queiras. Podes decir que foi un extraterrestre que fixo. Unha cousa, por que todos os outros castros que hai na costa? Porque son por... Non, pero ti dices, claro, pero dixa a lámina... Os mismos datos, non tedes máis datos. Non, é distinto. A ver, a mí... Xa, pero o castro de Iaz, por exemplo,
xa se chama Castro, empezando por aí. Ten 3 foxos en V. Nos de Marzán, nin vemos os 3 foxos, nin son en V, son máis en U. Conoces os outros castros todos de... Sí, os de Nós, sí, os conozco muitísimos, pero non en detalle, pero moitas veces sin excavar. Por iso te digo, o importante é catalogalos. O do nome, ti dices que non é o mesmo 5 que 4, claro, pero se contas moitos castros e non o son, estás dando información que non é certa. Nós traballamos, por lo menos eu, traballo con datos. E cando digo unha hipótese, xa digo, pode ser así, que dixo varias veces, mañá escavamos para tal, e todo o que dixen, cambio. Sí. Claro, se non eres de acordo, podes decirlo, pero entón, eu supoño, non vou falar en nome dos técnicos da Xunta, nin só faltaría, eu supoño que eles traballan tamén cos datos, e de feito, xe digo, eles cando foron, viron o que viron, e nós fomos ahora, vimos o que vimos, e para iso se encargou tamén este traballo, desde Cultura, para delimitar, e dentro deso, estuvemos ali, e ainda temos dudas. E hai, Villamil e Castro, no seu corazón me parecía que era un Castro, pero dicía moitas cousas que non eran certas, porque claro, no seu corazón non hai información que tiña. Non sabes que hai máis documentación que fala de Castro. Sí, pero pode haber, xa, pero o que interesan son os datos, non o que diga a xente. Vale, traballamos con datos. Eso primeiro, que buscar o nome, a mí non me pagan máis nin menos por decir que é Castro, pero despois tamén o seu romano, porque non é romano, sería de época romana. E despois tamén está o tema da terminoloxía. Un castro pode ser do século IV, o de Vilalonga o que ves, chamamos de castro, e o nivel de ocupación, o que vemos todo en Vilalonga agora, está se vendo os materiais do século IV, V. Hai niveles anteriores, pero non o que vemos agora. O de Fazor igual, que che quede claro. Fazor, te vas ali, castro e tal, e os mesmos materiais de Fazor, estudiamos no Museo Provincial, non sei moito, algo de cerámica sei. Cerámica do século IV, despois de Cristo. Quero dicir, hai que ter moito cuidado cando falamos cos datos, por iso que hai miles de castros en Galicia, sobre 3.000 ou por aí, nadie falaba os seus pequenos, catalogados como castros, pero hai que ver despois, ahora moitos estamos vendo que non son castros, igual son de época medieval e tal. Por iso que unha asociación que está moi en outra campo, que é indispensable, pero hai que ter cuidado, e os técnicos non me vou poner no seu lugar, pero hai que traballar con datos, iso no primeiro, por iso chega, a nos danos igual que xa de un momento do outro, se en vez de salir eso, sale un momento anterior, ou se sale de época medieval, é o que hai. Falábamos, o castro de, tamén, o castro da Atalaya, ten o nome de castro da Atalaya, temos ali todo, o nivel da lei de ocupación, do que está excavado, igual excavamos máis, pero o que está excavado, vi todos os materiales que están depositados. E ali os niveles máis importantes son o século IV, V, VI, despois de Cristo. O comercio que tiña o Cantábrico nese momento era increíble. Onde queda a cultura castrexa? Onde queda a Inquisición agora? Pois o mismo, non ten nada que ver. Por iso temos que traballar con datos e saber onde aparecen as pezas. Iso por primeiro. Entón, o nome é importante, sí, pero claro, é importante se estamos seguros, porque ainda está vendo o documentado dos castros e xa ves o que opinan os outros, os especialistas. O interesante, documentar o que hai, en este momento traballamos con datos, a xente, como nas disciplinas científicas, hai que traballar con datos. Neste momento temos isto, pum, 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 pum. Ti opinarás sobre o que queiras, outro investigador queira, pero os datos son eses. Sin datos podemos decir o que queiramos, pero son teorías. Vale, eso no primeiro. E despois no segundo de catalogar, claro, eu aí non sei, non coñezo que están catalogados os dous, para aceitar, claro, é un proceso. Nos ahora o que decía, está na ficha do plan xeral, claro, eles viron os restos, pero non saben onde acaba o xacemento, ainda non sabemos nós, porque cada interior onde vai. Entón, claro, un técnico da administración non pode cautelar sin ter datos, porque claro, imagínate os vecinos todos, para mí encantado, son acordo, cautelamos todo eso, despois, claro, vamos a estar facendo controles, entón, hai que ter moito cuidado a hora de catalogar cousas que non as son. O problema, claro, cando non está catalogado, claro, pero é un problema cambiar o suelo, os usos dese suelo. Aí non hai ningún uso, aí está todo protegido. Non sei o caso, pero que decir, pois se xa está protegido, que problema hai? Que non está protegido como xacemento. Pero se xa está protegido, xa non teria problema. Quero decir, se te vas a facer unha organización, uns restos, é un problemón, claro. Pero se das e despois non hai nada, quero decir, por iso que non é tan fácil, despois leva un proceso. Nos ahora, este traballo, pois mira, levamos un mes de que empezamos, ahora presentaremos a memoria,
E todos os datos novos, ahora teñen que pasar as fichas, e de feito, pois eso, se o forno de Pizarro non está catalogado, pois temos que facer unha ficha, incluílo, e ese procedimento leva un tempo, quero dicir, eu non sei, supoño que irán por aí os tiros, no resto non se pode dicir moito máis. Non sei se che valeu a explicación. Sí, non, xa que hemos falado. Claro, eu che digo, teño claro, non estou aquí para defender a ninguén, eu xa digo, a mí, eu atopo mañá algo, joder, que había no Castro da Peningalla, ali tiñamos niveles de ocupación de época prerromana, porque claro, eu que salí, neste non. Simplemente que a xente ten que saber que o Castro de do Carreiro se está chamando xacemento arqueolóxico. Claro, pero que che dicía eu, pero na ficha está moi ben posta, asentamento ao aire libre. Aí engloba un castro, unha vila, que me dá? A nivel científico, xa biches, hai tesis, hai artículos de entrevistas do de Lucho, do Luis Cordonel, dai como castro, outro non, pero non é... Igual que a mí pareceríame moito máis interesante que fose un xacemento romano ou unha vila. Claro, eu a nivel personal parece máis interesante ver se se demostra que está todo relacionado con esta explotación do territorio, xa non só agropecuaria, sino tamén mineira, por aí, que é unha explotación potente. Igual é máis interesante, castros hai moitos por aí, claro, que decir, pero ao final, como xa, nos estamos, documentamos o que aparece, non o que queremos, ojalá, podemos, o que está aquí, non sabe, que non é, sabes, e o que che dicía, excavamos unha cata aquí, mañá escavas outro lado, de repente neste mismo depósito, que nos salía sigilatas do século I, nos sale unha hispánica tardía, e xa son 200 anos máis tardío todavía, vale? O que sí que vamos a ver é que non é anterior, porque non estaban inventadas, e eso son datos e é sentido común, eso é impepinable. Pois te digo, de momento un castro non é, un castro como pré-romano, porque non inventaran a terra sagrada hispánica, entendes? Pero Castro, por que eu teño entendido, evidentemente non sou arqueólogo, un xacemento que ten un sistema defensivo de coxos. Claro, pero o problema é como que denominamos un castro. Un castro, a denominación é un outeiro fortificado, defendido, pero que é todo eso? Porque claro, os castros que coñecemos son, iso o debate, vale, pero neste caso o debate está catalogado. Que máis da que lle puxeran asentamento de libre, ora mañá que lle poñan castro, non unha teima que non entendo, o sea, é perder o tempo, xa dicen, é perder o tempo, discusións estériles, porque mentre o técnico está perdendo o tempo neso, non está traballando en outra cousa, e non é igual, sabes? É a minha opinión, de feito, mentre estamos discutindo desto, igual non estamos falando de outra cousa, quer dizer, hai cousas que está catalogado, se non estará catalogado, diríamos, joder, isto ten que estar, o problema é o que dixen ontem na radio, o problema é que sea un castro ou un xacemento século I despois de Cristo ou de época media, ou cando sea, é que o mar o está comendo. Ese é o problema. E de momento non falamos dele. Estamos de acordo. Claro, entón ese é o problema. Vale, despois que chamen o que queiran, eu non sei, o problema é ese, pero claro, non é este único xacemento, hai en area, en toda a costa, o problema que hai agora. A acción do mar, non? Entón, claro, eu penso que iso é máis interesante. A nivel científico, cos poucos datos que temos, e na Viladonga, que está todo escavado, mira tú. Pois xe digo que ainda é pronto, pero xa sabemos moitas cousas, máis que non sabíamos. E son datos, o que se diría, simplemente conter todo eso, sabendo hasta onde chega, por aí, xa sabemos que abrangue moito máis do que pensábamos, non? Máis preguntas, vai, non? Eu quería ir tamén ao campo da hipótesis. Vale. Sí, teorizar é máis divertido. Fixéchenos aí unha imaxe dunha cerámica. Sí, de carne, Data, creo recordar. Sí. Férvido, vale. Dixeches século I, século II. Sí, vale. A miña pregunta é fabricada nos alfares da Rioxa. Sí, en Tricio. Moi ben. No de Bezares, exactamente. Vale. E como chega aquí? Vía terrestre... Boa pregunta. O comercio. Pois, non ojalá, pudiera decirlo, porque precisamente a sicilata que sale na costa, en Lugo e en Asturias, hai pouco publicado. A que chegaba a Lugo, lógicamente, desde Tricio, non viña por aire, descartamos que non viña por aire, e por mar era unha tontería, tendo a vía que iba vertigada. Astorga e Braga, o sea, Astorga, Braga e Lugo estaban comunicadas en as capitales. Lugo, vou poñer para que no vosso sentido, Lugo, Astorga
pasaba segundos e tiraba Burdeos para arriba, para a vía, non? Pasaba por Tricio. A que viña a Lugo, viña por Fincarros, os Maragatos, non? Evidente. A que chegaba a costa, hai moi pouco material publicado. É unha pena o Chao de San Martín, que non está publicada hasta o libro, pero os feitos non o sacaron, teñen aí problemas da sifilata, porque hai un estudo, un xacemento escavado casi todo, estudos de detalle, todo tipo de materiais, para ver por onde podía chegar, porque é posible que podía ir pola costa. Eu penso que vería terrestre, esta sifilata hispánica, porque eu penso que Lugo, que é o meu campo da tese miña, non? A produción cerámica de Lugo producía cerámica tamén, en Lisboa, que aparece por aquí, por todos lados, e aparece en Tricio tamén. Claro, viñan cos carros e volvían cargados. Entonces Lugo era o final do imperio, non? Era a capital. Nesterra acabamos, entón aí chegaban o que se chama xa entre os teramoros o punto de ruptura comercial, Lugo. Era o redistribuidor dese material. Entón Lugo, como capital, redistribuía. Entón é posible que o material, esta sigilata, deste momento estou falando, chegara por vía terrestre. Pero ten claro que por vía marítima... Non ten nada que ver co que apareceu na Atalaya. Na Atalaya neste momento, porque na Atalaya temos máis fases de ocupación. Pero na Atalaya temos destas, do século I e II, pero que o maior conxunto que hai é do cuarto, quinto, sexto, pero que na Atalaya non aparece esta que vende triste, na Atalaya aparece xa os Lucía, temos publicado, do Egeo, do norte de Túnez, sigilatas africanas, focenses, de Focea, de Turquía, de Focha, o propio Focha, imagínate, ánforas palestinianas, leidromancé, o sea, todo o comercio que viña desde Oriente, e chegaba a Atalaya, claro, viña por Vigo, Coruña, o faro da Coruña tamén estuvo pago, non? Pos vagos, supoño, non? Entón, algún comercio habría por norte tamén, non estamos tan comunicados como pensábamos. E continuaba ese comercio, como demostrou tamén Adolfo, e xa anos atrás, Naveiro, nas súas teses de doutoramento, non? De o comercio atlántico, non? Todo ese comercio que viña por mar, todos eses ánforas que viñan, bueno, que viñan a buscar aquí? Mineral, seguramente, ou a saber que, os clavos, ou non sabemos, hai un comercio invisible que se chama, porque a cerámica non era viña con algo máis, son transportes secundarios, posiblemente, non? Pero ese material que chegaba a Atalaya, porque Atalaya é un porto, e tamén se distribuía, continuaba hasta Xixón, continuaba hasta Burdeos, despois de volta traía materiais. En Atalaya están as sigilatas gálicas tamén, as paleocristianas que se chamaban antiguamente. É unha boa colección ali desas sigilatas. E tamén cerámica da Quintana, da zona Quintana del Tarraconés, unhas olas tamén que tamén falamos outro día, que salen moitísimas, pero moitísimas. E salen en Fazouro tamén. Seguro cuarto, en Fazouro, o Castro, seguro cuarto. Temos que esperar logo que apareza unha sigilata non hispánica aquí para decir que tamén Foz era un porto. Que para facer? Para decir que Foz tamén era un porto, como o da Atalaya. Non, home. O primeiro, Foz, non o Carreiro, digamos Foz aquí na ría, non? Se non temos materiais, é todo teorizar, claro, pero cando aparece así, digámoslo. Hai datos que falaba, a Mormelán, fala dunhas factorías e tal, ten que haber, se hai factorías de Salazón por todos lados, porque por aquí non. Igual que non hai fornos de ánforas, vai todo relacionado, en Bueu, non? En Vigo, Salinas e tal, por que non? Ten que haber, ten que aparecer. Traballamos con datos, pero xa te digo, o comercio hai, o sea, desde antes tamén, ánforas púnicas, xa, pues eso, ese contacto, ese comercio hubo sempre. Pero no caso desta, da hispánica, a pregunta é, claro, non sabe, podía chegar polo mar, pero eu penso que venía desde Lugo. E con esta sifilata, pois os platos, o plato engobado de Lugo, todo o que viña. Claro, que implica todo eso? Que xa no século I, en época Flavia, tiña que haber boas comunicacións. Xa non estamos falando sobre cerámica. Porque cando falamos de cerámica, un cacharro, non? Falamos de moito máis. Comercio, redes comerciais, contactos. Pero sí. E en Foz, pois claro, é un sitio bárbaro, non? As fotos antigas de Foz antes de tal, vese que podría haber, pero Atalaya, o que sale ali, cuidado, os materiales que aparecen ali, un sitio neste momento, de un cambio todo. Veo a corroborar a tese de Adolfo Fernández, non? Que fixo fai pouco do comercio en Vigo e tal, porque había moita xente que aparece moito material en Inglaterra, non? E se suponía, todos pensaban que iba por Francia, por terrestre.
claro, o noroeste non existía, pois non, viña todo por esta ruta, non, a maioría, polo Cantábrico. Despois tamén de volta tamén aparecía material, aquí aparecen na costa de Lugo, e Lugo tamén aparecen, en Lugo ciudad tamén aparecen, pero menos, pero que en Atalaya, e Fazouro, por aí, está, de momento, o punto máis occidental, non aparecen. As cerámicas estas de produción aquitana tarragonense son unhas olas rarísimas, como moi cutres, pero que algo traían, non sabemos o que, e aparecen moitas, e iso, o século IV, V, máis preguntas, non? O Torques de Marcelo ou do Cudo Castro, de que ano é datado? A ver, co obro, si que a sigilata, comentaba yo xe pola mañá aos pequenos, cando a charla dos nenos, o profesor pedíome que non fora solamente de, claro, soltar todo este rollo os nenos, non? De eso, non? Entonces, é máis da arqueoloxía, metodoloxía, non? Como fonte histórica e tal, e cando se dicía, que sabéis de arqueoloxía? Non? Todo o mundo pensa, escavamos dinosaurios e por aí e tal, pois non, está. Que sabéis dos arqueólogos? Indiana Jones, Tom Raider, non sei que, Tadeo Jones, e despois tampouco, e despois que aparecen tesouros, pois tampouco. Iso é excepcional, que aparece ouro, o ouro chama a atención a todo o mundo, non? Aparece ouro, xa salen todo o mundo a sacarse a foto, o museo na vitrina, tal, pero a información que nos dá ouro rara vez sale en contexto, polo que vos decía antes tamén. Nos na casa, as xoias de ouro, o valioso, queda de xeración en xeración. Entón, claro, eu podo ter na casa as xoias da miña abuela. Se aparecen de 1000 anos, de cando son? Do século tal ou anterior? É moi difícil. Por iso, a veces, unha peza significante dache máis información, porque dura o que dura menos tempo. E no caso dos torques, das arrascadas e por aí, ademais de que a maioría apareceron, curiosamente, todas maus de xente que naquela época compraban, e os paisanos que non sabemos o contexto da aparición, porque non o sabemos, perdura moito. Entón, o problema duro é entón, un torques pode ser, debería ser de época prerromano, non? Cando os castros, non? Pero aparece moitas veces a arracada que nos apareceu no Castro de Piringallo, foi un director ali na excavación, coincidiu, e ali sí que tiñamos niveis prerromanos, e apareceu unha arracada castrexa, castrexa, prerromana, que Gonzalo precisamente me gire, ten outra moi similar no Castro da Araña, datada nun fondo de cabana, e xa saliu un contexto de Gonzalo, carbono 14, 2 antes de Cristo, pois a nosa apareceu nun nivel de abandono do máis tardío de época romana no Castro. O sea, pois imagínate, 400 anos despois. Se facemos caso de onde apareceu, diríamos, é de época romana. Pero, en cambio, os datos dicen que o Torques é similar. O Torques seguramente, pois eso, 2 antes de Cristo, 1 antes de Cristo, pero apareceu no século XIX. Hai que preguntar, a ver se foi no Castro. Claro, a tradición oral dice, sí, encontrou un paisano arando, de Burela tamén, non sei, iba todo recopilando o señor este, non? Que tiña toda a colección, que tal, a saber, o carneiro ao lado do Ribadeo, era de Ribadeo onde viña, de cambio, por iso o material, o importante é o contexto. A peza que ocupou ese señor, que nos dixo, esa de bronce, foi unha información moi valiosa, que nos dixera, pois a partir de aquí, vale, xa nos faltaba que nos dixera, bueno, saliu aquí na Terra Negra, pero claro, non sabemos. Porque podía salir arriba, pero claro, sí que vai moi coincide pues, con estes materiales. Por iso que non se pode afinar moito máis. De feito, ves na historiografía, nos libros, uns dan unha época, outros outra, pero é aí máis ou menos 2 antes de Cristo, tal. Os guerreiros estos, castrexos que aparecen nas estatuas, salen con eles e tal, virían de aí. Pero os contextos da aparición non hai moitos que aparezcan en contexto. A xente cando perde ouro preocupas en buscala. Claro, entón non, claro, é que así, non hai accedes a un xacemento tipo que tuvo unha ocupación, un abandono drástico por algo, ou se non vai perdurando, entón non sabes. Tratamos. Va, pues para